casi consiste en aumentar unha anualidade que estaba previsto que terminara o 31 de decembro de 2020 e, bueno, por cuestións orzamentarias e da Confederación pasará o 31 de decembro de 2021, pero, bueno, doulle a palabra ao señor secretario. Non, efectivamente, eso, basicamente actualizar o cronograma de execución do convenio, pois a realidade da execución das obras por parte da Confederación. Hai que subliñar que é a Confederación Hidrográfica a que executa as obras, a que as licita e a que elaborou o proxecto, limitándose a Deputación Provincial o financiamento da parte que lle corresponde para logo a súa posterior entrega ao Concello de Vilamarín. Entón, simplemente o que sucede coas obras públicas, retrasouse, este é un convenio que se asinou a finais de 2017 e semella que ata 2020 non van a estar rematadas, co cual o que facemos é prorrogar un ano máis este convenio, adiando as achegas e recompoñendo o cadro de financiamento conforme figura na proposta. Algúnha aclaración a esta adenda ou votámola entón? Votos a favor desta aprobación desta adenda modificativa deste convenio co Concello de Vilamarín? En contra? Abstención? Moi ben, moitas gracias. Punto número 3, mocións de urxencia, non me consta, non sei se é. E punto número 4, rogos e preguntas. Algún rogo ou algunha pregunta? Gracias, presidenta. Boas tardes outra vez a todos e a todas. Eu teño aquí un par de preguntas, bueno, mellor dito, e con respecto ao anexo de inversións dos orzamentos para o 2021 por parte da Diputación Provincial de Ourense, con respecto a unhas partidas, concretamente, unha que se chama Plano Ourense Provincia Termal, Termalismo, e con un orzamento de 159.500 euros. Quería facer a pregunta de en que consiste este plano de Ourense, se me poden explicar. Contestaremos por escrito. Moi ben. Hai outro proxecto tamén con unha dotación bastante cuantiosa no anexo de inversións que se chama Proxecto Fronteira Esquecida, Promoción Turística, por un importe de 222.000 euros, concretamente 222.180 euros, e tamén se me souberan contestar. O mesmo contestamos as dúas. Vale. Hai outra que se denomina Proxecto Emprende Makers, Desenvolvemento Empresarial, de 153.300. Me imagino que a resposta é a mesma. Explicou non? A interventora explicou non na Comisión de Economía e Facenda. Era a Unión Europea e a da Molinera e son os proxectos de desarrollo empresarial que a través de un financiamento europeo e esa aportación que fai a Diputación Provincial. Moitas gracias e contestaremos de todos xeitos. E hai outro que se chama Proxecto Nova TFE Desenvolvemento Empresarial, tamén o mesmo, tamén é un proxecto europeo. Vale, perfecto. Pola miña banda nada máis. Sí, Álvaro. Sí, boa tarde a todos. Eu quixera facer un par de preguntas. Unha con respecto ao punto limpio da Mancomunidade de Santa Águeda. Hai unha certa confusión con respecto aos horarios do personal que está ali implicado. Entón, a nosa pregunta concreta sería que horario rixe para a atención do punto limpo e que dotación de persoal ten este punto limpo. Moi ben, queda recollido, tamén lle contestaremos por escrito. Vale, e a outra pregunta é con respecto ao seguimento dunha moción que había presentado o Grupo do Partido Popular o 29 de xulio de 2016 relativa a solicitud ao Goberno de España do Centro de Referencia para Castaña en Ríos, e quixéramos saber en que estado se encontra esa petición. Pois a estas cuestións contestaremos por escrito. Algúnha outra cuestión? Eu trasladaría un rogo, boas tardes a todos e a todas, que antes con algo non estiven. Simplemente, con respecto ao tema dos residuos de materia orgánica, o que serían os bioresiduos, gustaríame que a Diputación de Ourense, que ao fin e ao cabo recolle o lixo a máis de 50 concellos desta provincia, pois tomara en conta que para o 2020 a proposta que nos traslada a Unión Europea é acadar o 50% da separación de residuos. Para o 2025 sería o 65%, creo que os datos que temos a día de hoxe non chegarían nin o 15%, estamos a un ano vista e considero que o 50% da bolsa de lixo, que sería a materia orgánica, debería ter un tratamento específico e, polo tanto, máis alá dunha entrega casi simbólica de composteiros individuais a algunhas persoas, pois
creo que a Deputación Provincial debería ser impulsora dun proxecto en este sentido. Nada máis, grazas. Moi ben, moitas gracias. Algúnha outra cuestión? Bueno, pois por miña parte, hoxe inauguramos Termatalia, que é a feira de termalismo que se organiza desde Ourense, pois para o resto de Europa e sobre todo de América Latina, convidalos a que pasen hoxe ou mañá a facer unha visita por Expo Ourense. Nada máis e moitas gracias.